Bueno, se toca desde a candidatura de Marea Compromiso por Europa reivindicar os dereitos da mocedade. Esa mocedade que din que ten tantos beneficios para viaxar sin trabas por toda Europa, pero que en lugar de facelo para viaxar turísticamente ou para completar os seus estudios, cada vez se ve obligada a viaxar máis por necesidades laborales, porque non atopa unha salida a crisis que existe no Estado, non? Por lo tanto, nos reivindicamos tamén os valores da Europa democrática, da libertad, da igualdade e da fraternidade. Queremos pensar nunha Europa democrática onde o populismo non avance, queremos pensar tamén nunha Europa social onde os dereitos estén asegurados e non como actualmente, e queremos soñar tamén con unha Europa da fraternidade onde cada un sexa diferente e, por lo tanto, respetado tamén na súa diferencia. Europa da fraternidade, da igualdade, da liberdade, da democracia pasa porque eses dereitos queden fora da esfera da mercantilización. Estamos vendo os ataques que hai aos sistemas públicos de pensións, pero a mocidade tamén sufre o que significa que a vivenda non seña un dereito básico garantido, tamén sufre o que significa poñer o ensino na esfera da mercantilización e, por suposto, tamén sufre a precariedade laboral. En ese sentido, en Marea defende nestas eleccións europeas o dereito a afondar na renda básica universal como un mecanismo para evitar a precariedade laboral e para facer que todo o mundo, polo feito de ser, teña dereito á emancipación económica.